Esta semana anunciouse a licitación do segundo treito da autovía e produciuse un pequeno cambio no discurso que eliminou unha ambigüidade. Analizámoslo agora no xornal semanal. Pero antes comezamos cunha noticia que coñecimos pouco antes de comezar a gravar este vídeo, e é que 4 persoas foron detidas nunha operación antidroga na estrada. Estas persoas foron detidas nunha vivenda en Figueroa de Abaixo e estaría relacionado co menudeo de estupefaccientes. Alfonso Rueda anunciou esta semana a licitación do segundo treito da A59, que se prevé que estea lista en 2028. Segundo dixo, a partir dese ano poderemos ir do Rollo ata Santiago en 10 minutos. E aí reside ese cambio no discurso, porque antes falábase de ir da estrada a Santiago, pero que a estrada pode ser tanto a vila como o concello. E despois tamén, con respecto á autovía, tamén é que, bueno, eu leo moito a prensa, entonces sempre vexo que vamos estar en Santiago en 10 minutos, e, home, non contactei con un matemático, pero gustaríame saber máis ou menos desde que punto da estrada a que punto de Santiago consideramos os 10 minutos. Se non, acompaño a vostede desde o tanatorio hasta o hipercor, a ver se, respetando a legalidade, é capaz de chegar en 10 minutos ca nova autovía. Supoño que os técnicos me dirían coa limitación reglada, como decíamos aquí en este pleno, supoño que non habría nadie que plantexa nada ilegal e que co trazado, cos kilómetros e ca velocidade de ata 120 km por hora serán os que calcularían eses 10 minutos. Eu non os transcorrín porque ainda non está feita. Entón, como non son biólogo nin transcurro carreteras sin facer, pois súmome as palabras dos técnicos. Agora, se facemos unha regra de 3, podemos comprobar que recorrer os 14 km que terá a autovía circulando a velocidade máxima permitida levará-nos 7 minutos. A iso, se sumamos a distancia que hai entre a rotunda na que comeza a A59 ata a rotonda do Castiñeiriño, son 3 minutos máis, é dicir, 10 minutos. Xa temos o cupo completo. E se queremos ir da estrada ata Santiago, da estrada a vila, pois teremos que sumarlle os 7 minutos que nos leva a ir desde a estrada ata o Rollo. Deste xeito, realmente, ir desde a vila da estrada ata Santiago lévanos 17 minutos. As obras da farola comezarán tras rematar o San Paio e prevese que finalicen en 2026, a principios do ano. O concello xa conta con toda a financiación necesaria para acometer esta obra, despois de que esta semana se firmara un convenio coa Deputación. E continuamos coa actualidade política porque Belén López, do PSOE, criticou que se vai a reducir a metade o tamaño das piscinas, e a que comenta, ao facer iso, non imos poder acoller certas probas. Unha persoa quedou dormida ao volante e bateu contra a rotonda das Colonias, e outra bateu coa súa moto contra o xabaril en Oliva, tan feliz. Sabotaxe a mi vestidor azul. As tendas de Vila García, Cuntis e Estrada amenceron con pegamento na pechadura, igual que a oficina de Cuntis. E cal dos seguintes logos lle gusta máis? Son as dúas opcións coas que conta a Radio Estrada para renovar a súa imaxe de marca, algo que fai coincidindo co seu 30º aniversario. Os estradenses poderán votar pola opción que máis lles guste ata este luns a través do Facebook e do WhatsApp de Radio Estrada. O sur do concello sufriu varios microcortes na subministración eléctrica. O primeiro produciuse o sábado 17, foron 5 en menos de 2 horas. E este venres pola mañá produciuse outro. E en canto a programación cultural, o obradoiro Carlos Barruso actuará nas festas do San Paio. A Estrada acollerá o primeiro festival pop rock infantil de Galicia, será o 1 de xuño.
E Berres contará un amplo programa de actividades coincidindo co ano cultural Avelina Valladares. Neste vídeo nos podemos contar como que o Estradense no partido de semifinais. Estamos grabando sábado. Contaremosllelo noutro vídeo que publicaremos nesta mesma canle de YouTube, na Xornal da Estrada. Mentras nos rematamos xa este xornal semanal, facémolo falando do Correlingua que se celebrou este mércores. Moitas grazas por estar aí. Vémonos a semana que ven. Segundo o IGE, só o 1,99% dos rapaces e rapazas de entre 5 a 14 anos da provincia de Pontevedra fala sempre en galego, un dato que contrasta co 57,22% que fala sempre en castelán. O resto emprega ambas linguas predominando o castelán. O mércores foi un deses días nos que aumentou temporalmente o número de falantes. Foi o día do Correlingua, no que o alumnado estradense e de outros centros da bisbarra reclamaron unha lingua viva. Fixérono con cancións e con proclamas que puideron escutar os estradenses que se atopaban nese momento no casco urbano. Proclamas que falan dunha realidade que está a acontecer.